Bos días e benvidos a este museo, como sempre dicimos a Concellería, que é o museo noso, o Museo dos Ourensáns, e é un placer para nos hoxe presentar esta publicación que nos parece de verdad máis que unha lembranza, como vos comentara despois a Concelleira. Para iso está a nosa Concelleira conosco, Belén Iglesias e Adrián Rei, o fillo de artista de Mebra. É unha publicación que o que quere é ter en conta as obras que durante moitos anos traballou, diseñou e amosou aos seus alumnos, que como falábamos xa na presentación da exposición, non queremos nunca deixar de lado a grande labor que la fixo con moitos rapaces e con moitos maiores como mestra. E os sin máis, nada, recordaros esta exposición que a teremos ata o 9 de decembro e xa lle cedo a palabra a nosa concelleira. Gracias, Eva, e bos días a todos e a todas. Gracias por asistir a esta presentación neste Museo Municipal de Ourense, espacio expositivo por excelencia, que, como ben dice sempre Eva, é un espacio expositivo dos ourensáns, para os ourensáns e para todas aquelas persoas que se queiran achegar a nosa cidade. Penso que a miña nai estaría moi contenta se vira isto. Son eu o que máis ten que agradecer, porque desde o momento en que solicitamos a exposición todo foron axudas, a pesar da carga de traballo que hai neste museo, que hai, que contades. Eu non son o protagonista, quero dicir, creo que aquí está reflexada diversas etapas dela, a abstracción, as obras de Ourense, os retratos, Cristos. Creo que o catálogo quedou fantásticamente, que reflexa fantásticamente o que aquí se recolle.